non é só que a empresa se endebedase moito, é que ademais fixo fora de balance, fixo sen recoñecelo, fixo sen avisar aos accionistas. Estamos hablando no de un poquito, una desviación, estamos hablando del doble. O sea que se han ido a endeudarse al doble de lo que tenían reconocido en sus cuentas. A compañía non ten un problema na parte industrial, o problema o ten na parte financiera. Como valoramos que se ha chegado aí? Pois nos lo preguntamos nós, a Comisión Nacional de Valores, as entidades financeiras en medio país. Acho que Portugal, neste momento, recuou para uma situação que, em alguns casos, é muito idêntica ao final do período da ditadura. Essa perda evidente de autonomia, de capacidade de decisão nas nossas vidas é uma das perdas mais evidentes de autoestima da própria nação portuguesa. As persoas que se suicidan, moitas delas están enfermas ou teñen enfermedades mentais, outras teñen enfermedades físicas e se sinten cada vez máis dependentes, máis cara e camiñando cara á dependencia e non queren darlle traballo aos demais. Por exemplo, o caso da xente maior que non pode salir da casa, que está pendiente de fazer unha proba médica e ten medo a ter unha enfermedade grave e suicídase. No podemos atribuir causas únicas al suicidio, no debemos hacerlo, porque la gente no se suicida porque tenga una ruptura amorosa, no se suicida por un desahucio, no se suicida por una cosa sola. Moi boas tardes, señoras e señores. Comezamos a falar de Pescanova, que vive o momento máis complicado da súa historia. A Comisión Nacional do Mercado de Valores pedíalle esta semana á Fiscalía que investigue a cúpula directiva por presunto uso de información privilexiada na venda de accións. A espera de acontecementos, sucédense ademais as noticias sobre a súa débeda real, que podería mesmo duplicar a recoñecida no balance oficial. En xogo está a supervivencia dunha das compañías de referencia para a economía do país. Este xoves o xulgado do Mercantil de Pontevedra admitía o concurso de acreedores solicitado por Pescanova. A primeira decisión do xuíz foi apartar da dirección a Manuel Fernández de Sousa, a persoa que desde 1980 levou as rendas da multinacional viguesa. Nos próximos meses irase decidindo o futuro dunha das empresas de referencia para a economía do país. ...15 de abril de 2013... acuciada pola débeda, a compañía Pescanova presenta ante o xulgado mercantil de Pontevedra a solicitude de declaración de concurso voluntario de acreedores. A compañía confirmaba así o preconcurso solicitado un mes e medio antes, unha noticia que collía por sorpresa a investidores, analistas e os propios traballadores do grupo. É unha empresa que sempre foi modelo. É unha empresa que en la pesca pues es la quinta empresa del mundo. Y nosotros nunca nos creíamos que iba a pasar esto. La verdad es esa. Cando algo que ti creías que era o modelo a seguir, que funcionaba moi ben, que efectivamente estaba demostrando que en algunhas cuestións os galegos éramos os mellores, claro, cando ves isto, pois se che cae un pouco a referencia, non? Claro, non estás falando dunha pequena empresa dun sector pouco relevante para Galicia, estás falando dunha multinacional dun sector central para o presente e o futuro do país. Ninguén ata hai 2 meses dubidaba da solvencia deste xigante, unha das 10 maiores empresas a nivel mundial no sector pesqueiro. As súas accións revalorizáranse un 24% en bolsa e as vendas medraran en 2012 máis dun 2% en relación ao ano anterior. A compañía non ten un problema na parte industrial, o problema o ten na parte financiera. Como valoramos que se ha chegado aí? Pois nos lo preguntamos nós, a Comisión Nacional de Valores, as entidades financeiras en medio país. A responsabilidade claramente pois está primeiro nos directivos, na xente que está dirixindo a empresa, no día a día, que coñece, é o Consello de Administración que ten que facer un control desa actividade. E a partir de aí, pois, a empresa auditora que audita as contas e ve que efectivamente a contabilidade reflicte fidelmente a realidade da empresa. Está claro que non o facía, por tanto, pois, a empresa auditora terá unha responsabilidade. A partir de aí, o organismo regulador, pois máis como unha empresa tan grande que cotiza en bolsa, pois é a Comisión Nacional de Mercado de Valores, que ten unha responsabilidade.
Pero, claro, tamén hai que recoñecer que a CNMV non pode ter xente en todas as empresas, ten que acabar fiándose do que din as empresas auditoras. É un papel sin cumplir, sin exercicio dos deberes, porque desde o primeiro momento tiña que estar controlando ao quite e solventando os problemas, e non parece que sexa lóxico esperar que un órgano central de control este mirando polo balcón, que é unha actitude absolutamente irresponsable. Aquí, por lo visto, ha fallado todo. Es que Pescanova, el último año, en plena crisis, subió un 25% en bolsa. Es decir, que aquí ha fallado absolutamente todo. El daño no se lo hacen a Pescanova solo, el daño lo están haciendo a todo el sistema bursátil. ¿Por qué? Porque ¿qué inversor internacional va a fiarse de una empresa española que cotiza en el mercado continuo, una de las 30 principales? Nadie en este momento. O problema financeiro vai máis alá da débeda de 1.500 millóns que aparece no último balance presentado pola empresa. O 13 de marzo, Pescanova recoñece ante a Comisión Nacional do Mercado de Valores diferencias significativas entre a contabilidade da compañía e a débeda bancaria, un pasivo que, segundo estimacións provisionais, podería supoñer outros 1.500 millóns fora de balance. Non é só que a empresa se endebedase moito, e que ademais fixo fora de balance, fixo sen recoñecelo. A pregunta é onde foron eses 1.500 millóns de euros. Hai dúas explicacións, en termos contables hai dúas explicacións. Por unha banda, a comprar activos que non se sabe moi ben cais son, haberá que saber cais son esos activos que se compraron con eses cartos, a financiar perdas non declaradas. Hai algunha pista neste senso, non? Falase de 70 millóns de euros de perdas na planta de Portugal, de acuicultura. E a terceira explicación sería que efectivamente que alguén se fixera con eses cartos, ¿no? Yo pienso que ha sido por toda la inversión que ha hecho la compañía fuera de España. Al parecer hay un conglomerado de sociedades en un montón de países y probablemente esa deuda esté localizada en esas sociedades exteriores donde la propia matriz participa en un porcentaje determinado, ¿no? Bien, nosotros hemos presentado una querella criminal. Os pequenos accionistas representados polo abogado Joaquín Ibancos presentan unha querela criminal contra o Consello de Administración presidido por Manuel Fernández de Sousa por presuntos delitos de falsidade documental, manipulación contable e uso de información privilexiada. Está directamente en aprobar unas cuentas que no responden a la realidad. Segundo, en no dar los datos a la auditoría o darlos y manipular a la auditoría para que reflejara lo que él quería. Luego, el uso de la información privilegiada, puesto que no estaba en nuestra querella inicial, pero sí en la ampliación que vamos a hacer, puesto que por lo visto ha vendido 31 millones de acciones en el mes anterior, y la última venta la acordó el día antes de presentar el preconcurso. Una facturación anual. O pasado 15 de abril, o presidente de Pescanova notificaba a Comisión Nacional do Mercado de Valores a venda da metade das accións que tiña na compañía. A operación prodúcese entre decembro de 2012 e febreiro deste ano, apenas un mes antes de que a empresa anunciara a súa decisión de acollerse ao concurso de acreedores. Manuel Fernández de Sousa obtén 32 millóns de euros, 9 deles, segundo a compañía, destínanse a achegarlle liquidez á empresa. Esta mesma semana, a CNMV decidía solicitarlle á Fiscalía que investiga a dirección de Pescanova por uso de información privilexiada. Se eu son un pequeno accionista de Pescanova e vexo iso, estarei doblemente enfadado, non? Dunha banda, pola mala xestión e polas trampas que me fan, pero doutra que en riba non queran asumir no seu propio patrimonio persoal as consecuencias da súa mala xestión e das súas trampas, non? Por lo tanto, creo que isto é absolutamente inadmisible e aquí ten que haber responsabilidades e terá que actuar a xustiza. Segundo algúns expertos, unha das razóns das dificultades financeiras de Pescanova ten que ver cos millonarios investimentos no sector da acuicultura, nomeadamente as plantas de salmón en Chile e de rodaballo en Mira, Portugal, que non deron o resultado agardado pola empresa.
teño a sensación de que unha parte, cando menos, dos investimentos relacionados coa acuicultura foron feitos con moi pouquiña planificación e con moitas dificultades técnicas que estes proxectos requiren, ademais de unha complexidade enorme á hora de leválos a cabo. Son proxectos que, para desenvolver unha primeira planta de acuicultura e unha primeira produción de peixes, necesitas cando menos 7 anos de tempo, un investimento moi grande. Entón, bueno, pues todas estas circunstancias fan que determinadas actividades do grupo relacionadas coa acuicultura, pois nos últimos anos non hayan tido, digamos, que un bo resultado. Os investimentos feitos en acuicultura con créditos a corto plazo, sin dar tempo a que madure a propia capacidade de produción da planta, é dicir, ese investimento productivo, pois poden xerar un problema. Pero eu non creo que o tamaño do problema, non creo baixo ninguna circunstancia, que o tamaño do problema dun investimento como a planta portuguesa, nin siquiera as chilenas, sexan capaz de arrastrar cara a un problema desta naturaleza unha empresa do tamaño de Pescanova. Poden contribuir, ou pode ser un símbolo superficial dunha xestión levada a cabo dunha maneira que podía estar ben noutros momentos en que o apoio financiero galego tamén estaba sempre presente e cambiaban as circunstancias. A pesar da solicitude do concurso de acreedores, os traballadores de Pescanova defenden a viabilidade da empresa. O problema que ten o grupo é un problema de débeda, non é un problema de viabilidade das empresas e, por tanto, entendemos que a solución ten que ser unha solución na mesma medida, non? Unha solución para sanear a situación financiera da compañía, pero que non poña en peligro para nada o mantemento do tecido industrial e dos postos de traballo, porque non é aí onde está o problema do Grupo Pescanova. Dejemos de atacar a quien tengamos que atacar, o a la gestión. Yo no me meto en esto, lo único que digo es una empresa viable, sí, es una empresa de referencia para Galicia y para España. Sí, es una empresa que es ejemplante, es dignificante por sus procesos de internacionalización. Es una empresa que tiene un nombre y un prestigio. Es una empresa que tiene un know-how. Pues oiga, vamos a buscar las soluciones. Nos entendemos que lógicamente viable esa é a responsabilidade que teñen os xestores e que teñen os diferentes acreedores. Encontrar unha solución para facer un plan de negocio que sexa viable, que garanta a continuidade de tanto dos postos de traballo como da actividade da empresa. Yo pienso que lo va a tener muy complicado con unos niveles de deuda en los entornos de 3.000 millones que la empresa tenga viabilidad si no se llega a un acuerdo con todas las entidades que están involucradas y habrá que negociar plazos, habrá que negociar igual unas posibles quitas de esa deuda para que la empresa siga teniendo viabilidad. O Grupo Pescanova está presente en 20 países dos 5 continentes. Ten máis de 100 buques conxeladores, preto de 50 instalacións de acuicultura e dalle emprego directo a case 11.000 persoas en todo o mundo. O que está en xogo é como será o seu futuro tras o proceso concursal no que acaba de entrar a compañía. Portugal tenta resucitar o espírito do 25 de abril de 1974 para protestar contra os recortes, a austeridade e a falta de esperanza no futuro. Os portugueses din que nunca viron nada igual. Ven que, a pesar dos sacrificios que levan feito, o paro non deixa de subir e os soldos non deixan de baixar. Moitos dos dereitos conseguidos aquel 25 de abril están a piques de ser desmantelados en só 2 anos vivindo baixo as leis da Troika. «39 anos despois, Portugal volve saír á rúa para protestar contra unha nova ditadura, a da austeridade a calquera prezo que impoñen a Comisión Europea, o Fondo Monetario Internacional e o Banco Central Europeo. O xoves, de novo 25 de abril, de novo pacificamente, milleiros de portugueses convocados por movementos cidadás manifestáronse en Lisboa. A luta continúa! Governo para a rúa! Continuo a lutar para que haja liberdade, que haja paz e que haja, de facto, uma melhoria das condições de vida para toda a gente. Com estas manifestações, com estas movimentações populares, conseguimos pôr o governo daqui para fora. Este governo tem feito tanto mal ao nosso país e ao nosso povo. Reflicten o estado de ánimo da cidadanía, o enfado e a impotencia destes 2 últimos anos.
Governo decidiu hoje mesmo dirigir à Comissão Europeia pedido de asistencia financeira. En 2011, Portugal solicitou o rescate financeiro da Unión Europea para evitar a bancarrota. Pero a axuda tivo un prezo. As medidas de austeridade exixiron sacrificios extra a unha poboación que xa vira recortadas as pensións, conxelados os soldos e reducido o número de funcionarios. Começando pela minha própria experiência pessoal, o meu ordenado no último ano recuou 11 anos. Ou seja, recuou para valores de 11 anos. Este foi o primeiro impacto que eu senti na minha própria vida pessoal do que é estar a viver debaixo das regras da Troika. Sou jornalista há 23 anos e confesso que durante esses anos nunca senti uma situação tão degradante da vida económica, social, política, cultural do meu país. A xente pensa que, claro, que a Troika lle deu 78.000 millóns a Portugal e Portugal pois fai o que pode con eses. E non é así. Portugal recibe eses cartos cada 3 meses. Despois do que se chama as avaliacións trimestrais da Troika, que mira se está cumprindo os obxectivos que son imposibles de cumprir, porque a propia austeridade leva dentro de sí o verme que fai que non se poda cumplir, e entón, si pensa que cumple, lle dá os cartos. O Porto segue sendo unha cidade bulideira, a pesar de registrar algúns dos peores índices económicos do país. A caída da industria e a falta de investimentos reduciron as exportacións e descontrolaron o desemprego. Naturalmente que nós temos, acima de tudo, uma taxa de desemprego muito elevada e que é um drama social hoje muito grande. Há muitas famílias em que está o marido e a mulher, estão ambos desempregados. Isto com a proteção social a baixar, os montantes dos subsídios a baixarem, subsídio de desemprego, etc. É uma situação muito complicada, muito complicada. O alcalde Rui Río, a piques de rematar o seu mandato, pode ser o sucesor de Pasos Coello nun hipotético cambio de goberno tras a previsible caída do PSD nas próximas eleccións municipais. Para Portugal sair mais rapidamente desta crise, nós temos de conseguir crescimento económico. Isso é fundamental, ou seja, temos de ter riqueza. Riqueza para viver melhor e riqueza para pagar o que devemos, não é? E, portanto, o crescimento económico é hoje decisivo para a Europa toda. Mas, neste caso, agora estamos a falar de Portugal para Portugal. A universidade sempre foi un colchón protector da economía do Porto, pero os recortes en educación e a suba das taxas obrigaron a milleiros de mozos a abandonar as aulas. Os que continúan tratan de adaptarse ás novas circunstancias e ven o futuro lonxe do seu país. Em Portugal não o vejo. É muito mau mesmo. Nós somos quase incentivados a sair do país. É mesmo, nós já começámos a levar com uma coisa na cabeça de nós temos que sair daqui porque aqui não vamos encontrar quase nada. Nós temos que ir para fora, temos que ir tentar noutros sítios. Tento reduzir ao máximo a certas coisas. Pronto, já não tomo tantos cafés por dia. Uma pessoa tenta sempre minorar os gastos, porque depois também temos o material, temos os livros, temos fotocópias. Uma pessoa tem de ir buscar todos os bocadinhos que consegue para conseguir confrontar a situação e também poder dar uma ajuda melhor aos pais para eles conseguirem aguentar esta situação toda. É verdade que hoje partem jovens com uma licenciatura feita, com estudos universitários. Nós temos a geração mais qualificada da história portuguesa, como é natural, que não tem saída no seu país. Eu espero que voltem. Eu insisto com aqueles dos meus estudantes que partem para que nunca fechem a porta do regresso, porque a mudança em Portugal vai ter que se fazer sobretudo com eles. Não é? Manuel Lof é profesor titular de Historia Contemporánea. En 2 anos perdeu o 20% do salario e contanos como ás veces os profesores poñen cartos do seu peto para sacar adiante os proxectos de investigación. Pero di que o peor de vivir rescatados é a falta de autonomía nacional. Era inimaginável há 15 anos atrás, já em plena integração europeia, como um país na Europa e como Estado, um dos mais antigos Estados da Europa, pudesse ser reduzido a uma espécie de protetorado da União Europeia, do Fundo Monetário Internacional. O governo português não tem nenhuma margem de soberania na sua política económica.
a evidente sensação de que entre portugueses discutimos sobre as melhores opções económicas, mas é praticamente inútil, porque a discussão não é feita no Porto, em Lisboa, no Parlamento, no Governo. A discussão tem que ser feita na sede do Fundo Monetário Internacional ou na sede do Banco Central Europeu. En Portugal viven 2 millóns de persoas con pouco máis de 300 euros ao mes. O consumo interno caeu porque a xente fai máis contas que nos últimos 40 anos. Moitos din que nunca viron nada igual. O paro non deixa de subir, desafiando as previsións máis pesimistas. Nun Portugal que estaba nunha taxa do 8% hai 5 anos, hoxe supera o 18%. E aínda non tocou fondo. O Tribunal Constitucional decidiu declarar inconstitucionalidade à suspensão de pagamento de subsídio de férias de quem ofere remunerações pagas por verbas públicas. Esta sentenza obriga ao Goberno a recortar doutros sitios 1.300 millóns previstos nos artigos inconstitucionais. Xa ten pouca marxe. Previsiblemente, reducirase o gasto da Administración do Estado. Para compensar o que o acórdão do Tribunal Constitucional agora vedou. Só agora vão tentar cortar nessas áreas. Acho que é impossível que os cortes atinjam novamente o cidadão comum. Acho que já não há por onde. E acho que há muito, mas isto é uma opinião muito pessoal, acho que há muito se ultrapassou a fronteira da dignidade e até do respeito por um contrato social que tem que haver com os cidadãos. Há uma alternativa a esta política. Não é só o Partido Socialista em Portugal que pensa que é necessário ser diferente. E hoje a fronteira não é só entre os socialistas e a direita. Una parte importante de la derecha europea mira la realidad y comprende que es necesario cambiar este programa de austeridad radical. Antonio Costa perfílase como o próximo secretario xeral dos socialistas portugueses, o principal partido da oposición. A semana pasada reiteráronlle os líderes da Troika o seu rexeitamento aos novos recortes que só conseguirían, din, afondar as diferenzas entre os cidadáns europeos. No hay aquí una Europa que trabaja y una Europa que veranea. No. Todos nosotros trabajamos bien. Los portugueses y los españoles, los gallegos en particular, nos habíamos marchado por la Europa, habíamos vencido los Pirineos y habíamos trabajado duro en Francia, en Alemania, en todo el mundo. Y Luxemburgo, que es el país europeo con más alta tasa de productividad, más de un cuarto de la población activa son de portugueses que están lá. Y los portugueses que están en Luxemburgo no son ni mejores ni peores que los portugueses que trabajan en Portugal. Entonces, esas explicaciones simplistas, muy en moda ahora en el norte de Europa, son simplemente estúpidas. Non é de extrañar que os movementos sociais conseguisen en tan pouco tempo unir esa mestura de angustia, incerteza e desesperación cidadá que está mudando a tradicional resignación portuguesa. Había certa sensación no abril de hai 2 anos polas rúas de Lisboa de que era un sacrificio inevitable o rescate e os axustes que impuña o rescate, non? Que Portugal para sair adiante tiña que pasar por eso e que logo, bueno, pues, como pasara coas intervencións do FMI do ano 79 e do ano 83, que logo viría un tempo de prosperidade, non? 2 anos despois, o que empeza a prevalecer é o sentimento de que o sacrificio pode ser inútil, non? Um dos fenómenos mais interessantes, mais curiosos dos últimos meses é o facto de se ter usado, se estar a usar a canção símbolo da Revolução, a Grândola Vila Morena, do José Afonso, do Zeca Afonso, como uma forma de contestação pública, perfeitamente pacífica. A primeira das vezes foi no Parlamento, na Assembleia da República, o Primeiro-Ministro é interrompido por populares nas galerias que começam a cantar a grande. E é verdade, isso embaraçou, deixou estupefacto o Primeiro-Ministro. A própria Presidente do Parlamento não conseguiu interromper e nem pediu que se interrompesse, foi a surpresa. E a partir desse momento, sucessivamente, ministros, autoridades do país são interrompidos nas suas atividades públicas com o símbolo da Revolução.
cada vez se vê mais agora com os jovens, com o pessoal da minha idade, que nós queremos outro 25 de Abril. Nós queremos revolucionar qualquer coisa. Vê-se muito isso. Então, o 25 de Abril está muito presente nesse aspecto, como algo que aconteceu e que nós queremos que volte a acontecer. Que aconteça qualquer coisa que revolucione isto. Paradoxalmente, os portugueses son conscientes de que sós non chegan para resolver os seus problemas, pero non queren fiar todo a unha lotería. Confían en que alguén en Europa diga basta. E por primeira vez mírase para ela non só como o peor dos seus males, senón tamén como a última esperanza. O suicidio é hoxe a primeira causa de morte non natural en España. Un tipo de morte violenta que adoita agudizarse en épocas de crise. Os expertos coinciden na necesidade de prestar máis atención á conduta suicida e chegar ás causas para poder prevela. Pero tamén insisten en que é preciso rachar cos mitos e co silencio que rodea a morte por suicidio, que aínda hoxe continúa estigmatizando as familias. 10 persoas suicídanse cada día en España. Por cada persoa que se mata, hai 20 polo menos que o intenta. As mulleres inténtano 3 veces máis cos homes, pero consúmano 3 veces menos. A situación económica pode actuar como precipitante dunha decisión sempre desesperada que nunca se debe a unha causa única, unha morte que segue rodeada de estigmas e silencio. Agosto de 1962. Marilyn Monroe aparece morta no seu domicilio. Unha morte catalogada daquela como posible suicidio. As notas que escribiu nos seus derradeiros anos de vida forman parte da tese que prepara a psicóloga Mercedes Fernández Cabana. Utilizamos a publicación do libro Fragments para analizar, non? Porque nos pareceu unha boa fonte de textos, ademais que eran escritos ao longo de 20 anos da vida de Marilyn, entonces podíamos ver se había unha evolución na súa forma de escribir a medida que se acercaba o momento da morte. Unha das persoas que fixo a autopsia psicolóxica, que foi o Dr. Littman, nos seus escritos, cando se refería ao que atopou ali, el decía que teña noticia de intentos anteriores de suicidio por parte de Marilyn nos que fora socorrida, non? Intentos parecidos, non? Nos que ela tomaba pastillas, avisaba e era socorrida, non? Cando unha persoa se pon en contacto con alguén de forma que pode ser socorrida, digamos que a súa intencionalidade queda máis en cuestión, non? Unha cousa que se atopa en casi todos os análisis lingüísticos que se fan é un uso elevado da primeira persoa do singular, como que xa se considera prácticamente un indicador de posible intencionalidade suicida. E tamén un baixo uso da primeira persoa do plural, non? Son persoas que nos seus escritos fan moito referencia a sí mismas, non? E non ao grupo, non? Isto se ten relacionado coas teorías de desintegración social, non? No sentido de que houvese un sentimento de illamento prolongado. Mercedes aplica esta metodoloxía de estudo nos escritos de persoas con tentativas de suicidio atendidas no complexo hospitalario ourensán. Mercedes forma parte dun grupo de traballo que en 2004 iniciou en Galicia a investigación da conduta suicida. Nos decidimos a recopilar textos de pacientes a tratamento en saúde mental, entre eles os pacientes que están sendo atendidos no programa de intervención intensiva de prevención de suicidio, do CHOU, e coa idea de intentar ver se había indicadores de conduta suicida e de intencionalidade suicida nos seus escritos e se había variacións na súa narrativa a medida que avanzaba o seu tratamento. Dentro do traballo, o que se pide é un texto escrito, cando non hai nota anterior, un texto escrito ás persoas que ingresan no programa, non? E sí que unha dos obxectivos do traballo é ver se hai algunha correlación entre a forma en que se escribe e a letalidade que tivo, a gravidade que tivo o intento e tamén a intencionalidade suicida manifestada por esa persoa unha vez que se lle interroga no momento en que é atendida, non? Tamén pensamos que era interesante analizar notas suicidas de persoas mortas en Ourense, neste caso, que era onde eu estaba facendo a residencia, e unha das medidas que atopábamos era que as mulleres facían notas máis longas que os homes,
falaban máis de emocións positivas e negativas, de palabras tentativas, é dicir, era unha nota máis elaborada, con unha intención, parece, unha intención maior de explicar ben que é o que ocurre, de comunicar os motivos, os que quedan. A autopsia psicolóxica é unha reconstrucción retrospectiva do que sucedeu e que levou, digamos, cara á morte da persoa. O que tratamos é de facer unha reconstrucción da vida da persona falecida, tratando de entender tanto a súa biografía, os desencadenantes que houbo, se é que os houbo, as motivacións de tipo psicolóxico, as súas estrategias de afrontamento dos problemas que tivo previamente, os problemas de tipo psicolóxico que tiña no momento. Na Unidade de Prevención de Suicidios de Ourense, a segunda deste tipo en España, traballan tanto con intentos como con ideacións de suicidio. Aquí chegan derivados de urxencias ou do médico de cabeceira. El programa de intervención intensiva en conductas suicidas se puso en marcha en el complejo hospitalario de Ourense hace 4 años. En él trabajamos una psiquiatra, una psicóloga clínica y yo que soy enfermera especialista en salud mental. Los reintentos de suicidio se producen mayoritariamente en el primer año después de hacer el primer intento de suicidio. Entonces, era lo que queríamos estudiar, con pacientes que habían sido tratados antes de empezar el programa en unidades de salud mental, comparándolos con pacientes que habían sido tratados en el programa para ver si ese tiempo se difería o en el caso de las ideas no se llegaba a producir ese intento. As enfermidades de tipo mental ou os problemas sentimentais poden actuar como desencadeantes, pero tamén a dispersión poboacional, a idade e cada vez máis as dificultades laborais. O suicidio adoita ser un proceso acumulativo. O problema do rural, a pérdida de población no rural, a soledad, a pérdida de expectativas, de capacidades físicas. Ese é un perfil que non é o máis frecuente no medio que nós temos, pero sí que é un perfil que ademais se pode incidir sobre ele. Por exemplo, o caso da xente maior que non pode salir da casa, que está pendiente de fazer unha proba médica e ten medo a ter unha enfermedade grave e suicídase. Xente que tuvo un familiar con un cancro, con algunha enfermedade tamén moi limitante, por medo a volver a padecer esa enfermedade, poden chegar a situación, xente maior incluso que se sinte unha carga. Está claro que o desemprego é un dos factores fundamentais porque iso leva aparellado todo o resto das cousas, é dicir, pois os sentimentos de impotencia, de que un non pode resolver esa situación. O risco aumenta sobre todo para os homes, non tanto para as mulleres, que mellor teñen outro tipo de anclaxes máis potentes que as aferran á vida, pero para os homes é unha agresión cara á súa autoestima moi importante, o feito de non poder levar diñeiro a casa ou de sentirse impotentes para resolver a situación que está levando a súa familia á ruína. El teléfono de la esperanza siempre está a tu lado para escucharte, cualquier día, a cualquier hora, los 365 días del año. O aumento das chamadas de contido suicida ao teléfono de esperanza evidencia que a magnitude do problema é cada vez maior. IMA coordina grupos de autoaxuda e forma os axentes que atenden as chamadas. Lo que trabajamos en el teléfono es la escucha activa. Yo creo que es lo importante, estar ahí y realmente escuchar al otro, no solamente lo que te dice, sino el lenguaje no verbal tan importante, cómo le vemos, cómo cambia, porque hay personas que se ven, que cómo se apagan a la hora de hablar, a la hora de que les ves compañeros de trabajo o amigos, que de repente pues no sale, no deja de salir. Es escuchar a la persona, es atenderla, es ponerle nombre claro a lo que está diciendo, porque hay veces que las personas, bueno, pues estoy intentando quitarme del medio, no molestar. A ver, pues poco a poco ir clarificando qué es lo que está diciendo. ¿Realmente me estás hablando de que te quieres suicidar con estas palabras? Es un poco enfrentarle con su realidad. ¿O es que no resultaba un consuelo creer que la muerte era el fin absoluto? Es posible morir. Es posible cesar de vivir. O suicidio é hoxe a primeira causa non natural de morte, seguida dos accidentes de tráfico.
Os expertos coinciden, se se chega ás causas, pódese prever o suicidio. Na estatística se reflicte algo como pode ser os problemas de tipo económico, os problemas bancarios, pois todavía non se veu, non? Pero nas urxencias sí que estamos vendo xente con intentos de suicidio que ven por problemas deste estilo. Xente que son empresarios que foron a quebra, non? Los médicos de cabeceras y las enfermeras de atención primaria son, podríamos decir, la detección más importante del riesgo en el suicidio. Muchas veces la persona no te comenta directamente, oye, que tengo ideas de suicidarme, sino se queja de dolores, deja caer comentarios como no merece la pena seguir, estoy cansado de tirar para adelante. Ahí es cuando los profesionales tenemos que seguir preguntando qué es lo que te pasa, han pasado por tu cabeza ideas de hacerte daño, seguir indagando por ahí, porque a lo mejor es la primera oportunidad que tiene esa persona de hablar con alguien de lo que le está pasando. En moitos casos de suicidios acudiron no mes anterior ao seu médico de primaria, médicos que ven un montón de pacientes, que teñen pouco tempo, entonces, bueno, estas cosas ou nos las tomamos en serio ou... Os desafiuzamentos levaron os suicidios ao primeiro plano informativo e puxo en cuestión a norma xornalística de non informar sobre eles. A Organización Mundial da Saúde leva anos recomendando que se fale dos suicidios, iso sí, sen sensacionalismos e falando da prevención. O suicidio era un tabú no sentido que levaba aparellado normalmente un estigma de enfermidade mental. Non? É dicir, ese era o tema, non? Ou de febleza, non? De debilidade, non? É dicir, pois non aguantou o embate da vida, non? Hay que un pouco ir acabando con todos los mitos que hay alrededor del suicidio. Cosas como, por ejemplo, que el que se quiere matar no lo dice, o el que lo dice no lo hace, eso lo hemos oído todos muchas veces. Eso no es cierto. De cada 10 personas que se suicidan, 9 lo han dicho antes. Siempre tenemos que tomarnos en serio una llamada de atención de este tipo. Aunque lo consideremos una llamada de atención, debemos tomarlo en serio, porque en cualquier caso es una manera muy disfuncional de llamar la atención. No he encontrado otra forma de hacerlo. Tes esa obriga, obviamente, de informar desas cousas que están pasando, non? E de por qué pensamos que están pasando. E, por outra parte, pois, evidentemente, das medidas de prevención de saúde pública que nos podemos facer sabendo que informar de suicidio pode ter un efecto contagio. É dicir, que hai xente que o ve como unha posibilidade. Xente que a mí nunca había pensado neso, se nós estamos falando deso, poden velo como unha solución. Entón, eso é o peligro da información en estos casos. Lógicamente, a información é necesaria, é fundamental, pero ten un riesgo. Muchas veces hablamos del efecto llamada. El efecto llamada se produce cuando hay un bombardeo continuo sobre una noticia sobre el suicidio, cuando salen fotos que no tienen por qué salir, cuando se dan datos que no aportan nada a la información. Personalmente creo que la mejor manera de prevenir, en este caso el suicidio, es hablando de él. Necesariamente hay que empezar a hablar del suicidio. Es un problema de salud pública muy importante y, al igual que se ha hecho con las campañas de tráfico, al igual que se ha hecho con los malos tratos, del suicidio hay que hablar, porque no sirve de nada ignorarlo, hacer que no está, cuando la magnitud del problema es cada vez mayor. Ninguén toma unha decisión tan grave, non? Se non pasa por un sufrimento tan serio que prefire morrer antes que seguir sufrindo desa maneira. El suicidio es un acto desesperado. No es ni de cobardes ni de valientes. Es una situación límite en la que la persona no ve otra salida. Si ya no puede ir peor, haz un último esfuerzo, espera que sople el viento a favor. Foi todo, señoras e señores. Volvemos o próximo sábado. Se, entre tanto, queren seguirnos, poden facelo a través das redes sociais. Gracias por estar aí e que disfruten da semana.